O outono arrincou en Teo cheo de solidariedade e positivismo. A terceira edición do Mercadillo Solidario da Asociación Recreativa e Cultural dos Tilos veu con forza para demostrar que, a pesar dos tempos que corren, a asociación está convencida de que ten que seguir en pé. Bueno, o Mercadillo realmente nace a partir do 2010, cando foi que empezamos realmente a ter unha forte importancia de falta de ingresos, ¿no? Entón, teníamos que buscar outras fontes de financiación, porque dado o momento no que estamos, ese tan horroroso que todos estamos fartos de escoitar, nin as administracións poden axudar tanto como antes, a empresa privada é imposible ir a pedirlle fondos, e logo despois a cidadanía en xeral xa está farta de tanta rifa e de que estemos esquilmando neles, non? Entón, se nos ocurriu a idea para que a xente tamén vaciara os seus trasteiros, nos trouxera as cousas, a veces facemos trueques, outras veces facemos mercadillo como tal a precios irrisorios, a 50 céntimos, para ir intentando. E realmente, aos poucos, pois igual vimos movendo 1.000, 1.500 euros no curso, que para nós son moi importantes, non? Todos estes obxectos atópanse aquí cunha finalidade: axudar o financiamento da Asociación dos Tilos para que poida seguir adiante coa súa actividade. Ao longo de 2 meses, este mercadillo estivo a percorrer distintos concellos e municipios, converténdose nunha das diversas iniciativas que a asociación leva a cabo para recadar cartos. Estivemos xa no Toural 2 ou 3 veces. O Concello de Padrón tamén nos abriu as portas e deixounos poñer no espolón. A Estrada tamén nos abriu as portas. Foi desos días malos na Estrada que tuvemos que recoller porque era imposible. Logo, zonas, por exemplo, como Rarís, fixemos como un trueque. Eles nos deixaban poñer nunha das súas festas, nos facíamos a animación para esa festa. Imos tratando unhas veces que nos presten e outras veces dar algo a cambio, non? Entón, ofertamos o tempo libre que é o que temos, é a única forma. Este ano tamén o intentamos co Hotel Congreso, que de feito os chans que vedes que se renovaron, pois foi o Hotel Congreso quen o fixo, e nos nese trueque o que fixemos foi a animación que eles precisaron durante todo este verán. Xoguetes, roupa, adornos, libro e outros moitos obxectos conforman o escaparate deste mercadillo. Todos eles estiveron á venda por prezos simbólicos e procedían de doazóns de veciños que quixeron colaborar coa causa. Os prezos son simbólicos, temos de todo. Podes topar unha tisola, como un moble, unha televisión, un patuco, todo aquilo que nos traen, un libro, nos recollemos todo. Despois o que facemos moitas veces tamén é seleccionar. Hai cousas que consideramos que poden ser máis necesarias para Cáritas, embalamos e damos. Outras veces vemos que hai cousas que aquí non se pode vender, chamamos a reto e se leva parte do material. É dicir, nos o que facemos é movelos. Se vemos que con nós non ten salida ou nos mercadillos pola experiencia hai cousas que non se van a vender, pois pasamos a outra entidade que si poda facer uso delas. A cooperación entre os veciños e a solidariedade compartida son motores fundamentais desta iniciativa. A Asociación Recreativa e Cultural dos Tilos traballa sempre baixo esta premisa, defendendo que axudados uns aos outros é a solución para sair adiante e mellorar a situación. Para nós o importante é que todos dependemos de todos, somos unha familia de familias. É un mercadillo solidario donde todos nos axudamos, porque, como decía antes, hai xente que ven a traer cousas e leva cousas, non? Sempre está revertindo na sociedade. E logo, todos os cartos que nos recaudamos non é máis que para postos de traballo. Entón, eso para nós é moi importante. Que estas portas estén abertas é unha fonte de traballo moi importante, non? Eu creo que aquí se poden mover ao longo do curso unhas 20 persoas contratadas. Creo que nos tempos que están a correr, evidentemente non é que sean grandes soldos, pero creo que é unha situación importante que hai que mimar, porque como sigamos así non quedará
quen poida ofertar un posto de traballo nin onde poder ir a traballar. Non? O que si está a constatar a Asociación dos Tilos é que, a pesar dos tempos que corren, a xente non deixa de chamar ás súas portas. Sendo cada vez máis necesaria e coa vontade de respostar ás necesidades do entorno, esta asociación non deixará de loitar por manter as súas portas abertas. Somos máis necesarios que nunca tanta xente tivemos a porta interesándose polos nosos proxectos e polo noso facer de cada día. Realmente a realidade nos di que somos máis necesarios porque non para dentro a xente. Non? O que pasa que os costes son moi elevados e realmente poñerte a sumar que ingresos hai e que costos a veces é totalmente suicida. Estamos desde o 2010 que pechábamos a porta tirándonos en plancha a piscina. Pero seguimos dicindo mesmo, estamos aquí. Non? É a forma de seguir vivos, non? De non pechar, de non desanimarse e de seguir cada día. Mañán non sabemos o que vai a pasar, se seguiremos ca porta aberta ou non, pero hoxe si estamos aquí para nos é o máis importante.